Maravilloso. Que cousa máis bonita, verdad? Que os coros, onde creo que podríamos decir que se en todos os lugares do mundo houvese coros, a xente non faría guerras, verdad? Os coros son unha tradición maravillosa. Ademais, un coro mixto como este, con varios tipos de voces, un coro con polifonía. Hola, como te chamas? No, aquí hai que falar moito máis forte. Mencía. Mencía, que bonito nome. Cantos anos tens? 12. 12. Queres saber, Mencía, que eres unha das componentes de coro que temos visto, eu creo que en toda España, máis xove? Sí. Sí. E de Galiza seurísimo. Pedimos un gran aplauso para Mencía. Moitas gracias. Don Manuel, o director do coro, moitas gracias por aceptar esta experiencia. Foi super rápido todo, pero unha canción que creo que vale a pena. Está composta por un gran amigo noso, Paco Alberto, compositor galego, un home maior, que recibiu a inspiración dun poema de Celso Emilio Ferreiro. Celso Emilio era un compositor, era un poeta, era un escritor galego que escribiu esta canción durante a dictadura. Para él era unha especie de símbolo esta canción, porque era como un pouco a chamada hacia a liberdade. Era obvio que iba a chegar algún día a liberdade. O caso é que Celso Emilio fixo unha canción fermosísima sobre unha muller que sufriu moito. Ela se chamaba María Soliña. Que non coñece a historia de María Soliña, imos comentar que María Soliña foi unha daquelas meigas ou bruxas ou mulleres que en Galicia tiñan unha especial forza. Mulleres que, como María Soliña, foron queimadas na praia. É unha das melodías galegas máis fermosas que coñecemos. Así que, coro tras deza, 1, 2, 3, preparados.